contento de contar con todos vos aquí. Isto significa que dentro das cousas que se pode facer, vos decidides dedicar o vosso tempo á nosa proposta. Ben, tedes en pantalla un texto, unha frase. Ese é o título do ciclo e o culpable desse título é Antonio de Chávez. Vale? Ben, este é o primeiro faladoiro que tenemos con Carlos Taibo. O segundo, sabedes, será con Albino Prada, será o 25 de abril, presentará o seu libro Galiza, un país desnortado e minguante. E o terceiro acto deste ciclo será a charla da dupla Turiel de Chavala-Turiel, entón o 29 de maio, pues tenemos aquí a los Antonios. En fin, foi moi fácil acordar esta xuntanza únicamente dependendo de que se coincidise con alguna outra actividade pola zona, por aqueles desplazamentos, transportes e cosas por estilo. Así que generosidade, compromiso, Carlos, a zona é Vegadeo, no outro extremo de Galicia. Sí, bueno, pero eso non lo sabía, eso penoso, tú dixaxeme e te caí para abajo. En fin. Moitísimas grazas, Carlos, é unha honra para nós aquí no Valmiñor, no IEN, contar contigo, contar con este elenco e, bueno, pues eso, aí estamos. A preocupación que mantemos no IEN de sempre, por estatutos, por convicción e por práctica diaria, na defensa na preocupación do entorno que nos rodea, patrimonio con mayúsculas, cae moi ben a preocupación crecente e constante polo cambio climático evidente e por os problemas que isto acarrea e por lo que todo está significando o que hai detrás disto, non? Volvendo atrás e recordando outros traballos do IEN, temos que citar aquel ciclo que se preguntaba: existe realmente cambio climático ou algo así, recordades? Hai 3-4 anos. Aquel outro ciclo que organizara fundamentalmente Pablo sobre o precio do barato, onde tuvemos tamén moi boas aportacións. E recentemente o ciclo do ano pasado, que levou o peso o compa Juan, o Dile, que era o ciclo de crise climática ou crise do sistema. Vale? Entón, nestes 3 ciclos anteriores, neste cuarto, pues estamos dando voltas sempre a unha preocupación constante que temos todos e todas, e aí estamos, ¿no? Aí estuvemos con xente, por recordar un pouco, como Sol Doldán, vou ler os nomes para que non se me queden atrás, así, moitos ou ningún, Sol Doldán, Castor Muñoz, Ricardo Prego, José Antón Álvarez, José Sánchez, Emilio Fernández, Fernando Prieto, Mario Pansera, Rosa Tristán, ou mesmo Fernando Valladares, co que compartimos onte, non sabedes, palestra que creo que estaba en Vigo, en unha palestra, e estivemos escutando unha vez máis a Fernando, non? Ben, Carlos Taibo, o noso convidado de hoxe, galego nado en Madrid, non? Está ben isto, sí. É politólogo, editor, escritor, e ata a súa jubilación foi profesor de Ciencia Política e da Administración na Universidade Autónoma de Madrid. É especialista, entre outras cousas, en estudo de transicións políticas, económicas e sociais nos países da Europa Central, da Europa Oriental e dos Estados post-soviéticos. É experto en relacións internacionais, movimentos sociais, 15M, por exemplo, o movimento anarquista, e no que nos toca hoxe é unha referencia en decrecemento económico. É membro do Consello Editorial de Sin Permiso, dentro da súa fundación, no ano 2006, e ten publicado aquí por máis de 30 libros, serán máis, algúns deles están aí, para vendas, nos queredes están aí a vosa disposición, os cargos terán dato para asinárvolos, os meus os asinan despois durante a cea, non para nada. Ben, máis de 30 libros en castelán, en galego, e ademais multitude de artigos en moitas plataformas e medios de comunicación.
Ten participado en centros de palestras, seminarios, mesas de debate, algo lógico vendo a actitude, o compromiso e a facilidade en contactar e en meterlo nestas leas, pois, bueno, é comprensible. A máis recente de todas as palestras de Carlos Taibo esta diosa, o sea, que temos esa honra hoxe, mañá xa non seremos os primeiros, pero bueno, está ben. Carlos é un firme partidario do anarquismo, do movimento antiglobalización, de decrecemento, democracia directa, apoio mutuo e autoxestión. Destaca unha frase túa que di que a globalización avanza cara a un caos que escapa a todo control. Entonces, después me lo explica, porque esto tiene mucho. Taibo critica a lógica do crecemento económico desligando do progreso e do benestar, debido a que o crecemento económico afecta a todas as esferas, a todas, a esfera social, a económica, a política, a todas. O sistema actual asocia crecemento con progreso e con benestar. Eso é a gran trampa do sistema no que estamos metidos, non? É unha relación que habitualmente cuestionamos os que nos sentimos críticos co capitalismo, con este capitalismo que nos está tocando vivir. Alerta Taibo, nas súas reflexións, estudos, alerta do perigo dun ecofascismo destinado a preservar para unha minoría o control dos recursos de todos e de todas e de todo o planeta. Convén non confundir negacionismo con ecofascismo. O ecofascismo é unha ideoloxía que parte da certeza do cambio climático. E justamente por eso o que fai é promover esa concentración de recursos, de riqueza en poucas mans, supoño que para prepararse para o colapso que ven como evidente. Como poderemos comprobar ao longo deste faladoiro, Carlos aposta por recuperar algúns elementos da autosuficiencia, restaurar o vigor das fórmulas da democracia de base, da agroecoloxía, das enerxías limpas, entre aspas, ou de enerxías limpas, e renovables, aí me poño aspas, porque renovables sí que son, sen caer nunca no desenvolvemento indiscriminado dos macroparques, sexan macroparques fotovoltaicos ou sexan eólicos. E os macroparques eólicos sexan de terra ou sexan de mar. Estamos en contra destas barbaridades e neso coincidimos. Bueno, como non estamos aquí para escoitarme a min, que vos viñestes aquí, e eu vim aquí a escoitar a Carlos, pois non os conto nada máis. Muchísimas gracias por vir e deixo vos con Carlos aí. Muchísimas gracias. Como quer que Bruno decidiu non mencionar o título de ningún dos meus libros, e desme permitir que lembre que a semana pasada estive nas Palmas e había moito tempo que me presentaba non mencionara o título dun dos meus libros de hai case 40 anos, Las Fuerzas Armadas en la Crisis del Sistema Soviético. Ese libro é o produto da miña tese de doutoramento e eu sempre dixen que debía venderse en farmacias con receita médica para xentes con problemas de insomnia crónica, porque o abres por calquera páxina e inmediatamente consigues reanudar o sono que perdiches bastantes horas antes. Lembrarme antes que hai bastantes anos tamén estiven a piques de vir a Gondomar, mas as circunstancias non o permitiron. Nunca é tarde si la dicha es buena, como din en español. Espero que non sexa esta a última vez que teña a oportunidade de vir estar con vosco, algo que quera dicir que, como pouco, estou a altura das circunstancias. Quídesme permitir que antes de entrar en materia explique un pouco cal é a contorna desta palestra que ides escoitar. Eu estou a traballar sobre decrecemento desde hai 15, 17 anos. Durante moito tempo a xente me chamaba para falar diso, de decrecemento, mas como quer que en 2016 escribí un libro intitulado Colapso,
En adiante, había moita xente que me pedía que nunha mesma palestra tentase incluir consideracións relativas ao decrecemento e ao colapso. Eu sempre negábame por unha razón moi prosaica. Esa palestra tiña que ser densa demais e eu prefería separar unha cousa da outra. Cando chegou a pandemia, mudei de opinión. Supoño que de maneira subterránea e non plenamente consciente. Pareceume daquela que falar de decrecemento sen referirse ao risco dun colapso xeral do sistema era pouco afortunado. E que tampouco era moi feliz falar dese colapso sin facer mención das ferramentas que propón a perspectiva do decrecemento. E desde entón, con certa frecuencia, artello unha palestra que o que propón e o que vou facer hoxe son 4 consideracións sobre decrecemento, outras tantas sobre colapso, para terminar por manter a simetría aritmética con 4 conclusións. Cal é a miña primeira observación sobre decrecemento? Díxeno 1000 veces. Na visión dominante nas nosas sociedades, o crecemento económico é unha benzón de Deus. O que se nos ven contar é que aí onde hai crecemento económico hai tamén cohesión social, servizos públicos razoablemente alicerzados, niveis altos de consumo, a pobreza, a desigualdade, o desemprego, en fin, non gañan terreo. Pareceme a min que sobran os motivos para recear de todas estas supersticións. E desme permitir que de maneira case telegráfica enuncie media dúcia deses motivos. Primeiro, o crecemento económico non xera, ou non xera necesariamente cohesión social. A China, como ben sabedes, creceu notablemente nas 3 últimas décadas. Non creo que ninguén se aviñe a afirmar que a China é hoxe un país socialmente máis coheso do que era 30 anos atrás. Todos os dados convidan a afirmar o contrario. Segundo, a relación entre o crecemento económico e a creación de postos de traballo é moito máis demoenta do que poidera parecer. As economías capitalistas desenvolvidas creceran notablemente neses 30 últimos anos que veño de mencionar. Unha etapa na que, en termos numéricos obxectivos, procederan a destruir en postos de traballo. Terceiro, o crecemento económico propicia agresións medioambientais literalmente irreversibles, que configuran, claro, unha herdanza dramática en termos dos direitos dos integrantes das xeracións vindouras. Cuarto, en paralelo co anterior, o crecemento posibilita o esgotamento de recursos básicos que, sabemos de novo, non van estar ao dispor deses membros das futuras xeracións que mencionei hai un momento. Quinto, o crecemento dos países ricos bebe nun grau ou noutro do expolio dos recursos humanos e materiais dos países pobres, algo que debería configurar un problema moral elemental. Sexto e último, no ámbito individual, o crecemento facilita o asentamento dun xenuíno modo de vida escravo en virtude do que tendemos a pensar que seremos máis felices cantas máis horas traballemos, máis cartos gañemos e, sobre todo, máis bens acertamos a consumir. Por trás deste modo de vida escravo hai como pouco 3 grandes piares. O primeiro chamase publicidade, un conxunto de técnicas moi eficientes que nos obrigan a comprar o que a miúdo non precisamos e, chegado o caso, máis aínda, aquilo que originalmente rexeitábamos. O segundo piar é, ou era, o crédito, que permite ou permitía que obteñamos os cartos precisos para adquirir iso que non necesitamos. O terceiro e último chamase, en fin, caducidade. Os bens son producidos de tal xeito que nun período de tempo moi breve deixan de funcionar, de tal maneira que nos vemos na obriga de comprar outros novos. Cal é a segunda observación que quero fallarvos? A perspectiva do decrecemento parte da identificación dun problema central, os limites medioambientais e de recursos do planeta. En sustancia, dinos que se vivimos nun planeta con recursos limitados,
e vivimos, non parece que teña moito sentido a aspiración a seguir crecendo ilimitadamente. Tanto máis, cuando que sobran os motivos para concluirmos que deixamos claramente atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que o planeta Terra nos oferece. Por trás desta idea hai un conceito central que explica moitas cousas importantes. Falo do que se adoita chamar a pegada ecolóxica. A pegada ecolóxica, en sustancia, mide a superficie do planeta, terrestre como marítima, que precisamos para manter as actividades económicas hoxe existentes. Pensade que, segundo unha avaliación, a pegada ecolóxica española é hoxe de 3.0. Que significa esta cifra? Significa que para manter as actividades económicas hoxe existentes no Estado español precisamos 3 veces o seu territorio. Como se mal resolve este problema? A través dunha aprehensión inxente desenvolvida sobre os direitos dos integrantes das xeracións vindouras, sobre os dereitos de moitos dos habitantes dos países do Sul e tamén, por certo, sobre os direitos dos membros das demais especies coas que, sobre o papel, compartillamos o planeta. Sempre que me refiro a este problema de grandes dimensións, procuro recuperar dúas opinións que formulou no seu momento un dos pensadores que máis admiro, o finado filósofo greco-francés Cornelius Castoriadis. Hai se cadra 30 anos, Castoriadis confesou que lle producía metade fascinio, metade indignación comprobar como as persoas que entre nós reivindican transformacións radicais son axiña descalificadas como se se tratase de soñadores incorrexíveis, de utopistas sen norte. En cuanto, porén, os nosos responsáveis políticos que no mellor dos casos ollan a 2 anos vista as próximas eleccións, se nos apresentan como persoas ecuánimes que teñen respostas obxectivas ante todos os problemas importantes. Castoriadis agregou, segunda das súas observacións anunciadas, que ante un escenario tan delicado como este, deberíamos actuar como faría o que chamaba, empregando unha expresión latina, o pater familias dirigens, o pai de familia dirixente. O exemplo que o filósofo propuña para ilustrar a súa tese era un pouco truculento. Dicía, imaginemos un pai ou unha nai o que lle comunican que é moi posible que o seu fillo teña unha gravísima doenza. Parece que ese pai ou esa nai só poderán reaxir dunha maneira, colocando o fillo nas mans dos mellores médicos para que estes determinen se o diagnóstico é certeiro ou non o é. O que ese pai ou esa nai en trocas parece non deberán facer será reaxir dicindo, ben, se é posible que o meu fillo teña unha gravísima doenza, tamén é posible que non a teña, de tal xeito que vou ficar coas mans cruzadas. Esta metáfora do ficar coas mans cruzadas moito me temo que ilustra de maneira fidedigna a condición da reacción da maioría dos integrantes da especie humana ante os retos inxentes derivados da crise ecolóxica. Cal é a terceira das miñas observacións? Véxome na obriga de transmitirvos o sentido de fondo dunha proposta principal que surxe da perspectiva do decrecemento. Para facelo, vou resgatar un debate que se desenvolveu entre nós hai 35 ou 40 anos. Enfrentou, entón, a un movimento pacifista que comezaba a agromar e o que hoxe coñecemos como os sindicatos maioritarios. O debate referíase ao futuro da industria de armamentos. Os pacifistas dicíamos, compre pechar esas fábricas. Os sindicatos respondían, compre preservar os postos de traballo. O que estamos a dicer agora é que un debate da mesma natureza debe cobrar corpo nos anos próximos, claro que amplado a outros moitos sectores da economía, aqueles que están na orixe do crecimento desbocado da pegada ecolóxica. O que estamos reivindicando de maneira máis precisa
é que se reduza a actividade productiva, no seu caso se peche, de segmentos enteros da economía como, por exemplo, a industria do automóvel, a da aviación, a da construcción, como non a industria militar, ou, en fin, por deixalo aí, a industria da publicidade. Alguén replicará inmediatamente e dirá: se actuamos desta maneira, xeraremos millóns de desempregados nos Estados membros da Unión Europea. Como faremos frente, desde a perspectiva do decrecemento, a este innegável problema? A resposta carreta a presenza de dous elementos diferentes. En primeiro lugar, propiciaremos o desenvolvemento daqueles segmentos da economía que gardan relación coa atención das necesidades sociais insatisfeitas e co respeito polo medio natural. Si queremos dicelo así, estes segmentos da economía seguirán a crecer. E, en segundo termo, nos sectores da economía convencional que inevitablemente seguirán existindo, procederemos a repartir o traballo. O produto principal, en termos individuais, da combinación destes dous actores será que traballaremos menos horas, disfrutaremos de máis tempo libre, acrecentaremos a nosa a miúdo alicaída vida social e reduciremos, cando sexa posible, os nosos a miúdo desbocados niveis de consumo. Teño eu a impresión, por non falar da certidume, de que este horizonte é manifestamente preferible ao que descrevín hai uns minutos como un modo de vida escravo. Permitidme que neste caso formule mesmo así dúas matizacións. Que di a primeira? Non estamos a defender, como a miúdo se malinterpreta, que os niveis de producción e de consumo sexan levados a cero. Isto sería un absurdo. Estamos a dicer que compre reconstruir niveis de producción e de consumo axeitados a niveis paralelos solventes de pegada ecolóxica. Un estudo realizado non hai moito na Francia concluía, por exemplo, que habería que levar os niveis de producción e de consumo para situalos nos propios da década de 1980. Non se trata, por conseguinte, de regresar á Idade da Pedra. 1985 non é a Idade da Pedra. Ainda que, dito sexa entre parénteses, se cadra a Idade da Pedra ten máis vantaxes do que un primeiro ollar invitaría a identificar. Cal é a segunda matización que anunciaba? Interésame moito salientar que a perspectiva do decrecemento non ten un carácter triste e sombrizo. Aséntase, antes ben, na certeza de que podemos viver mellor con menos, si somos quen, claro, de redistribuir radicalmente a riqueza. O referente icónico do decrecemento non o achegan uns lamas que viven isolados nun mosteiro nunha cimeira do Himalaya, por respeitável que pode ser esta opción. Se alguén se preguntar, por exemplo, que é o que os principais pensadores ou pensadoras decrecentistas reclaman en materia de intercambio sexual, responderei que exixen, valga o paradoxo, un crecemento xeral das relacións correspondentes, que xustifican sobre a base da necesidade de recuperar a vida social que fomos esquecendo en virtude da nosa obsesión pola produción, o consumo e a competitividade. Sempre que conto isto, adoito lembrar que hai case 15 anos, no Ronsel do 15M, me convidaron a falar de decrecemento na Asamblea Popular do 15M en el Escorial, en Madrid. E cando terminou a palestra, achegouse un home dos 40 anos de idade e díxome: hai unha cosa, Carlos, que has contado que me ha gustado muchísimo. Anda, ¿y qué es? Eso que has dicho de que tenemos que follar más y mejor. Bueno, yo no lo he dicho exactamente así, pero bueno, como interpretación puede valer. No te importará, ¿verdad?, que te dé un consejo. No, hombre, no, dime. Dilo de follar al principio de escucharla y luego sueltas todo ese rollo sobre la autogestión y la democracia directa, que no le interesa nada. Cal é a cuarta e última das miñas observacións sobre decrecemento? Quero salientar tamén que a perspectiva do decrecemento non se esgota na reivindicación da necesidade,
de reducir os niveis de producción e de consumo nos países ricos do norte opulento. Reivindica antes ben a introducción de principios e de valores moi diferentes dos que hoxe aplicamos. Cales son, anunciados de novo de maneira case telegráfica, eses principios e valores? O primeiro veño de mencionar, a necesidade de recuperar a vida social, que fomos esquecendo, en virtude da nosa obsesión pola productividade, a competitividade e o consumo. O segundo é o ocio creativo, frente ás formas de ocio, sempre vencelladas co diñeiro que se nos ofrecen por toda a parte. O terceiro é a repartición do traballo, unha bella demanda sindical que infelizmente foi esmorecendo coa pasaxe do tempo. O cuarto reivindica a reducción de moitas das infraestructuras productivas, administrativas e de transporte que hoxe empregamos. O quinto salienta a urxencia de recuperar, a pesar do que sostiña o amigo del Escorial, a vida local nun escenario de reaparición de fórmulas de democracia directa e autoxestión. O sexto e último fala, en fin, da necesidade de desenvolver fórmulas de sobriedade e de sinxeleza voluntaria. Alguén podería deixarse levar pola tentación lexítima de afirmar que esta media dúcia de principios e de valores que veño denunciar nos sitúa fora do mundo, que nada teñen que ver coa organización pasada ou presente das sociedades humanas. Teño a firme convicción de que non é así. Hai, ao menos, 4 ámbitos importantes, importantísimos, nos que é moi sinxelo identificar a herdanza deses principios e valores. O primeiro deses ámbitos ofréceno moitas das prácticas históricas do movemento obreiro de sempre. Creo eu que a presenza deses principios e valores é máis sólida, máis consistente no caso da tradición anarquista, da tradición libertaria, mas en modo ningún falta nos escenarios das outras tradicións do movemento obreiro. Un segundo ámbito de manifestación chega da man diso que dun tempo esta parte chamamos traballo de cuidados, desenvolvido de maneira abrallantemente mayoritaria por mulleres, materializado, ante todo, no cuidado amoroso de cativos e de velliños, as máis das veces lonxe das relacións monetarias e sempre ecolóxicamente sustentável. Un terceiro terreo de manifestación deses principios e valores é o que proporciona, non sen contradiccións, a propia institución familiar, a familia. Estes neoliberais que todo din fialo da man invisible do mercado, con certeza non aplican as regras de xogo correspondentes no interior das súas familias. O común é que no interior da familia impere a lógica do condón, do agasallo, da xenerosidade. Para entendermos, cando os pais custean os estudos dos seus fillos, comúnmente non o fan esperando obter coa pasaxe do tempo algún tipo de contraprestación económica. Resgato un cuarto e último ámbito de manifestación deses principios e valores. O que dispensan por igual moitos elementos de sabedoría popular dos nosos labregos máis vellos e moitas das prácticas cotidianas deses habitantes dos países do sul que teimamos en descrever como primitivos e atrasados. A historia está ambientada nunha rexión perdida da Amazonia brasileira. Uns misioneiros, adéntranse nesa rexión e encontran uns indios que se dedican a cortar leña con instrumentos extremamente primitivos. Os misionarios deciden facer un esforzo e presentean os indios cuns coiteros de azo inoxidável de fabricación norteamericana. Un par de anos despois, regresan a esa mesma rexión, encontran de novo os indios e un dos misionarios pregunta: "E os coiteros, que tal?" "Moi ben", responde un dos indios, "tardamos agora 10 veces menos tempo que antes en cortar a leña." "Estupendo", terza o misionario, "supoño daquela
que estaredes a producir 10 veces máis leña do que antes. O indio responde perplexo: non, señor, seguimos a producir a mesma cantidade de leña do que antes, só que agora disfrutamos de 10 veces máis tempo libre, que é o que sabemos obxectivamente ten relación co noso benestar, coa nosa felicidade. Permitide que subliñe que este chip mental que se evaporou nas nosas cabezas de habitantes das sociedades opulentas é, porén, perfectamente racional e respeitable. Cal é a primeira das miñas observacións sobre o colapso? Vou-vos aforrar calquera sisuda definición sobre o fenómeno. Interésame identificar 4 elementos que participan desa definición. Cal é o primeiro? O carácter irreversible do colapso, que é, ao cabo, o que permite distinguilo dunha simples crise. Cando falamos dunha crise, parece que damos por descontado que é posible regresar ao escenario anterior. Cando falamos do colapso, este horizonte, en trocas, non se fai valer. Un segundo elemento interesante asume a forma dunha pregunta. O colapso é un proceso ou trátase, pola contra, dun momento? Nunha primeira chega, parecería evidente que estamos diante dun proceso. Se estamos a falar das consecuencias das mudanzas climáticas, sabemos que unha delas, principal, é unha suba paulatina, procesual, da temperatura media do planeta. Se estamos a referirnos ao esgotamento do petróleo, sabemos de novo que ese esgotamento é paulatino, procesual. Debo lembrarvos, porén, o que xa sabedes. A lógica do capitalismo contemporáneo é a miúdo a do estoupido das burbullas especulativas, financeiras e inmobiliarias. Tentemos sair deste caleixón. Pareceme que o axeitado é afirmar que o colapso configura fundamentalmente, sí, un proceso, que pode conducir, porén, a un momento preciso a partir do que ese proceso deveña materialmente irreversible. O terceiro elemento interesante é o conceito de complexidade. A tese principal neste caso afirma que cando as sociedades se van facendo máis complexas, para resolveren moitos dos seus problemas, precisan cantidades crecentes de enerxía nun momento no que a enerxía, de maneira chamativa, falta. Creo que esta é unha maneira rápida, pedagóxica, sinxela, con certeza tamén simplificada, de retratar a traxedia que temos diante dos ollos. Menciono un cuarto e último elemento artellador do conceito de colapso. Refírome neste caso a presenza, por trás dese conceito, de códigos subxectivos tanto máis importantes canto que non adoitamos ser conscientes de que están aí. E isto en 2 ámbitos diferentes. Lembraredes que antes subliñei que no ano 2016 publiquei un libro intitulado Colapso. Decidí incluir nesas páxinas un capítulo dedicado a estudar colapsos registrados no pasado. En cando tomei coñecemento da bibliografía especializada, descubrín con sorpresa que aos ollos da maioría dos historiadores que defenden o sistema que padecemos, eses colapsos tiveran, na maioría dos casos, 3 consecuencias ás que atribuían un carácter negativo: a reruralización, a desxerarquización e as ganancias en materia de autonomía local. Creo eu que estas 3 consecuencias, lonxe de ter un carácter negativo, ilustran, ben o contrario, que non todos os efeitos dos colapsos son desprezables. A segunda dimensión deses códigos subxectivos ten que ver cunha idea que me asaltou de cote en cuanto escribí ese libro. Con frecuencia venme á cabeza a idea de que o conceito de colapso que empregamos nos países ricos do norte opulento ten certa dimensión etnocéntrica. Nos entendemos que significa a palabra colapso porque comparamos o que queremos ter diante dos ollos con algo que pode acontecer no futuro.
explicar que é o colapso a unha cativa nacida na faixa de Gaza pareceme extremamente difícil. Por qué? Porque non disfruta da posibilidade desa comparación. A súa vida foi, desde o momento inicial, un intensísimo e prolongadísimo colapso. Cal é a segunda observación que quero faceros? Mais que tentar explicarvos, seguro que o van facer moito mellor que a min, as persoas que me van seguir neste ciclo de palestras. Cales son as causas previsíveis dun colapso xeral? Interésame formular outra pregunta. Cales son os trazos imagináveis da sociedade que, no seu caso, agrumará despois do colapso, da sociedade post-colapsista? Ben podedes intuir que responder a esta pregunta non é tarefa sinxela. Non sabemos se se vai producir un colapso. Non sabemos de producirse cando se manifestará. Descoñecemos os factores precisos que darán conta do fenómeno. Ignoramos as reaccións que soerguerá. Temos dereito, en fin, a concluir que as consecuencias do fenómeno serán diferentes nunhas ou noutras áreas xeográficas. Mesmo con estas dúbidas, lanzome a tarefa de identificar os trazos previsíveis da sociedade poscolapsista. O primeiro será unha reducción no tamaño da populación humana, que se axeitará, ben é certo, a patróns diferentes segundo unhas ou outras rexións geográficas. En segundo lugar, asistiremos a outra reducción que neste caso afectará a oferta de enerxía, e que terminará coa civilización do automóvel tal e como hoxe a coñecemos. Terminará tamén co comercio internacional. Pensade que, segundo unha avaliación, entre o 80 e o 90% dos bens que move o comercio internacional dependen dos containers, dos contendores. E esta é unha ferramenta de transporte que está entrando en quebra técnica. Nun terceiro chanzo, o colapso será un golpe moi forte para aquelas instancias que se caracterizan polo seu carácter centralizado e polo uso intenso de enerxía e tecnoloxía. En linguaxe máis sinxela, os estados, as grandes empresas, as forzas armadas, padecerán o indicível das resultas do colapso. En cuarto lugar, en o ámbito económico, asistiremos a unha voráxine na que se darán cita un crecemento económico negativo, o peche de moitas empresas, a extensión conseguinte do desemprego e subas notables nos prezos de moitos dos bens básicos. En ausencia de crecemento, o seu é que o sistema financeiro quebre e se leve consigo boa parte da sanidade, da educación e das pensións, con vítimas principais nos vellos, nas mulleres e nos cativos. En fin, en quinto e último lugar, o golpe será con certeza moito máis duro nas cidades que no mundo rural. No bo entendido de que non todas as cidades o levarán igual. Sairán relativamente mellor paradas aqueles que están en encrucilladas de camiños, que contan ao seu rededor con superficies agrícolas importantes, que disfrutan de auga en abundancia e que teñen unha condición máis ben vetusta e tradicional. O modelo contrario, o de cidade que padecerá o inimaginável de resultas do colapso, ten achegado nos últimos lustros Detroit, a meca da industria automobilística norteamericana, que ten experimentado o seu propio colapso. Aínda que ratifico o diagnóstico de que o escenario será máis levadeiro no mundo rural, acabaremos por pagar os pratos rotos derivados do mal uso do chan, da mercadorización de todas as relacións, do monocultivo, da mecanización. Intúo, porén, que infelizmente os problemas do mundo rural non terminarán aí. Nos últimos anos, tive moitas oportunidades de falar destas materias en lugares da Iberia vaciada, nas bisbarras máis deprimidas.
E chamei a atención sobre o efeito paradoxal de que no momento inicial estas bisbarras serán as que mellor o levarán no escenario do colapso. Por qué? Porque son as que menos dependen, por definición, de tecnoloxías e de enerxías que teñen que chegar de lonxe. Hai media dúcia de anos, partillei con Antonio Turiel, que estará convosco en finais de maio, unha mesa redonda en Binéfar, unha vila de Huesca colindante con Cataluña. Probablemente louvei en Binéfar as vantaxas derivadas dunha baixa densidade de población, dunha vida agrícola razoablemente activa e da disposición de auga en abundancia. Cal era daquela o problema de Binéfar? O problema de Binéfar é que está radicada a menos de 200 kilómetros de Barcelona. E na eventualidade dun colapso xeral, o seu é que se produza unha fuxida masiva de población procedente das grandes cidades e das non tan grandes, de tal xeito que as teóricas vantaxes iniciais dos espazos rurais deprimidos trocarán rapidamente no contrario. Cal é a miña terceira observación sobre o colapso? Nese libro, que mencionei un par de veces, decidí incluir 2 capítulos dedicados a estudar outras tantas reaccións ante o colapso. A propia dos movimentos pola transición ecosocial e a característica do ecofascismo. Debo deixar claro que en modo ningún estou a afirmar que esas son as únicas respostas imagináveis ante o fenómeno. Interesábame isolar esas dúas porque creo que permitían enriquecer o debate correspondente. Cando teño que resumir o sentido da proposta dos movimentos pola transición ecosocial, adoito invocar 6 verbos: decrecer, desurbanizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar, descolonizar e, en fin, descomplexizar as nosas mentes e as nosas sociedades. Vou deixar no esquecemento o primeiro verbo, decrecer, porque creo que xa tiven a oportunidade de referirme ao sentido preciso da proposta correspondente. É fácil entender que invoca o segundo deses verbos, desurbanizar, ou se quero retratar a cuestión desde o outro lado do espello, reruralizar as nosas sociedades. Non descobro nada cando vos lembro que moitos dos nosos avós e avoas deixaron o mundo rural para pasaren a viver nas cidades onde entendían legitimamente que o escenario era máis levadeiro. Hoxe asistimos incipientemente a un proceso de signo contrario. En calquera caso, as persoas que son moderadamente conscientes do risco dun colapso xeral do sistema saben que unha das poucas respostas eficientes das que dispomos é a que reclama reconstruir moitos dos elementos dunha vida rural que tiramos pola borda do barco de maneira manifestamente rápida e extremamente infeliz. Admitiré de bo grao que o terceiro verbo, destecnoloxizar, carreta certa dimensión provocadora. Se teño que empregar o argumento de forma máis mesurada, salientarei a idea de que me parece que estamos na obriga de analizar críticamente cal é a condición de moitas das tecnoloxías que o sistema xenerosamente nos regala. Non vai a ser que non teñan esa dimensión emancipadora e libertadora que a miúdo lles atribuímos. Jon Sersen é o principal pensador do que se adoita chamar o anarcoprimitivismo. Sempre digo o mesmo, é un pensador desmesurado. Mas por momentos teño a impresión de que só os pensadores desmesurados son realmente interesantes. Sersen afirma categóricamente que todas as tecnoloxías criadas polo capitalismo levan por trás a pegada da división do traballo, da xerarquía e da explotación. É un argumento serio que compre considerar seriamente. Repito que eu non vou tan lonxe, prefiro contentarme con exhortar, repito a cláusula, a analizar críticamente a condición das tecnoloxías que nos regalan. O cuarto verbo é o verbo despatriarcalizar.
Levo anos reclamando a construcción de espazos autónomos, autoxestionados, desmercadorizados e despatriarcalizados. Estes espazos existen xa e en moitos casos progrediran no camiño da autoxestión e da desmercadorización, cando manteñen intactas, porén, moitas das regras de xogo propias da sociedade patriarcal. Lembrade que, segundo unha avaliación, un 70% dos habitantes do planeta, un 70% dos pobres do planeta son mulleres e un 78% dos analfabetos. Sempre digo o mesmo, pareceme porcentaxes moi rechamantes. Estamos a falar dunha distancia abismal que separa un 70% e un 30%. Para alén do anterior, debo lembrarnos que, segundo outra avaliación, as mulleres realizarían o 67% de traballo para receberen a cambio un escuetísimo 10% da renda. Nestas condicións, afirmar, como a miúdo se fai, que os problemas atávicos de marginalización simbólica e material das mulleres están en afortunada vía de resolución, moito me temo que é literalmente darlle as costas á realidade. O quinto verbo é o verbo descolonizar. Tendes na mesa algún exemplar dun libro que se reeditou o ano pasado, de título moderadamente exótico, Anarquistas de Ultramar. En sustancia é un estudo de como os primeiros anarquistas europeos que pasaron a viver nos países do sur do planeta nas 3 últimas décadas do século XIX e nas 3 primeiras do XX se relacionaran cunha chea de comunidades indígenas que desenvolvían espontaneamente prácticas de autoxestión e de apoio mutuo. Esa relación foi moi complexa. Nalgúns casos produciu reventos interesantes. Tal aconteceu, por exemplo, en Bolivia, en México ou en Perú. Mas na maioría dos escenarios, a relación en cuestión ou ben foi nula ou foi conflictiva. Vou partir da intuición que é miña de que o anarquismo configura de todos os fillos da Ilustración Europea aquel que mellor preparado estaba para enfrentar o encontro, o choque colonial. Se o propio anarquismo medio naufragou na tarefa que é o que non haberá que dicer dos outros fillos da Ilustración. En calquera caso, parece que estamos na obriga de recoñecer o dereito de autodeterminación dos povos orixinarios, de restituir no que no seu momento roubamos e de aprender de moitas das súas prácticas cotidianas no que atinxe, por exemplo, a preservación dunha relación fluida e civilizada co medio natural. O sexto e último verbo é o verbo descomplexizar. Aceitamos sociedades cada vez máis complexas, con unha consecuencia moi delicada. Somos cada vez máis dependentes. Somos cada vez menos independentes. O meu amigo Ramón Fernández Murán morreu en Madrid hai 14 anos. Nos seus 2 últimos libros, case póstumos, repetía de cote unha afirmación. Dicía: moitos dos deserdados e deserdadas do planeta, habitantes dos países do sur, están, paradoxalmente, en mellor posición do que a nosa para facer frente ao colapso que tal vez se aviciña. Por que? Viven en pequenas comunidades humanas. Mantiveran unha vida social moito máis rica do que a nosa e preservaran unha relación fluida co medio natural. Pensade no que podría acontecer, non pido ningún exercicio de imaginación luxuriante, se no lugar no que estamos deixasen de chegar os suministros de petróleo. Todo isto se viría abaixo, literalmente, da noite para mañá. Si queremos recuperar independencia, inexorablemente teremos que aceitar sociedades menos complexas. Calei a cuarta e última das miñas observacións sobre colapso. Deixei pendurado, mal pendurado no ar, un conceito misterioso que invocou antes tamén Bruno: ecofascismo. Xa sei que o termo é moderadamente sorprendente.
Estamos afeitas a concluir que o prefixo eco acompaña sempre realidades saudáveis ou, como pouco, realidades neutras. Debo lembrarvos, porén, que no Partido Alemán Nacional Socialista, o partido de Hitler, operou un activo grupo de presión de carácter ecolóxico que defendía o regreso ao mundo rural, que criticaba agremente as consecuencias negativas derivadas da urbanización e da industrialización, que postulaba no seu caso o desenvolvimento de prácticas de corte vegetariano. Todo iso, naturalmente, ao servizo dunha raza escollida que estaba en condicións de impor regras de xogo de obrigada satisfacción aos demais. Moitas veces recomendei nos últimos anos a leitura dun libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. Na súa versión española, o libro intitúlase Auschwitz, o nome do campo de exterminio nazi na Polonia, comienza el siglo XXI, entre signos de interrogación. A tese principal que defende Ameri nesas páxinas salienta que estaríamos moi erradas de concluirmos que as políticas que abrazaron os nazis alemáns 80 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e, por iso, afortunadamente irrepetible. A Ameri exhórtanos, antes ben, a estudar polo miúdo esas políticas. Por qué? Porque ben poden reaparecer nos anos próximos, non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, sino postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escaseza xeral que se aviciña e cada vez máis firmemente decididos a preservaren nunhas poucas mans eses recursos escasos en virtude dun proxecto de darwinismo social militarizado de ecofascismo. Ben podedes intuir, en fin, que por trás desta proposta hai, en lugar central, unha discusión demográfica. Está no fundo a idea de que no planeta sobra xente, de tal maneira que se trataría de marginalizar a quen sobra, isto xa o fan, en a versión máis dura, literalmente, de exterminados. Cal é a primeira das miñas 4 conclusións? Estou obrigado a formular unha pregunta. Vamos conseguir esquivar o colapso? Desde a miña intuición, subliño que se trata dunha intuición, a resposta é non. O que está ao noso alcance é mitigar algunha das consecuencias máis negativas do fenómeno e adiar un pouco no tempo a súa manifestación. Debo confesarvos, fago sempre, que este segundo horizonte, o de adiar esa manifestación no tempo, non termina de convencerme. O que se move na miña cabeza cando afirmo isto é o título moderadamente humorístico dunha obra dun norteamericano chamado John Michael Glee. Nunha imaxinável traducción para galego, ese libro intitularíase Colapse agora e evite aglomeracións. A tese principal de Glee ven dicer: se inexorablemente vamos colapsar, non será o máis inteligente que comecemos xa a construir os trazos propios da sociedade post-colapsista, agora que as mudanzas climáticas aínda non fixeron valer as súas consecuencias máis negativas, agora que aínda contamos con materias primas enerxéticas e non enerxéticas en cantidades relativamente importantes, desde a lembranza, repito, de que a maioría dos colapsos rexistrados no pasado tiveran consecuencias saudables en materia de ruralización, desxerarquización e autonomía local, e desde a intuición, en fin, de novo a intuición de que o colapso pode borrar moitas das restriccións que operan sobre nós no que atinxe a propiedade privada e a débeda. Cal é a segunda das conclusións? Moitas veces dixen que teño a impresión de que esquecemos a miúdo unha habilidade inxente do sistema que padecemos, a de conseguir que non fagamos as preguntas importantes.
Poño un exemplo do que quero dicer. O discurso dominante afirma que temos que procurar novas fontes de enerxía que nos permitan manter isto que temos alcanzado e, chegado o caso, a acrecentalo. Cal é a grande pregunta que consiguen que non fagamos? Realmente estamos interesadas en manter isto ou, como sospeito, obteríamos francas vantaxes derivadas de prescindirmos de moitos dos elementos de irracionalidade das nosas sociedades? A miúdo dixen que as forzas políticas emerxentes entre nós e algunhas das non tan emerxentes promoven discusións interesantes no que respeita a natureza do regime no que estamos inseridas. Mas, infelizmente, pouco ou nada nos din sobre a condición do sistema que está por detrás dese regime. En que estou a pensar cando falo do regime? No bipartidismo, na corrupción, nos problemas en materia de división de poderes, na propia discusión española sobre a república e a monarquía. En que estou a pensar en trocas cando me refiro ao sistema? En todo aquilo do que non falan os tertuliáns das radios e das televisións. No capitalismo, no traballo asalariado, na mercadoría, na alienación, na plusvalía, na sociedade patriarcal, nas guerras imperiais, na crise ecolóxica, no propio colapso. Sempre que enuncio esta ladaíña de sustantivos, procuro recuperar un: plusvalía, máis que valía. Non estou a pensar agora, como ben podedes intuir, nese imposto que cumpre pagar cando se verifica a compra-venda nunha vivenda. Estou a pensar, antes ben, no conceito de máis que valía, de plusvalía, desenvolvido por Marx no primeiro libro do Capital, cando estuda como os empresarios explotan a man de obra para obter o beneficio. Hai media dúcia de anos correu polas redes sociais unha frase redonda que sospeito daba con ironía no albo da cuestión. Mais ou menos decía: ti que estás tan preocupado, tan inquedo coa corrupción, xa verás como vas a flipar o día en que te decates do que é a plusvalía. A corrupción é un fenómeno inquedante, sistémico, que merece atención, mas sobre a plusvalía remete a explotación cotidiana, os 365 días do ano, de miles de millóns de seres humanos. Canto tempo designamos a discutirmos sobre a corrupción e canto destinamos a plusvalía? Moito me temo que o panorama é literalmente desolador. Vai a miña terceira conclusión. Desde hai un tempo afirmo que teño a impresión de que cando falo en público destas materias, a metade das persoas asistentes pensan que son un optimista incorrixível e a outra metade estiman que son un pesimista sen posibilidade de salvación. Non preciso aclararvos que eu digo o mesmo para as primeiras e para as segundas. Sospeito que o respeito é máis importante o que cada quen leva dentro da cabeza do que eu obxectivamente estou a dizer. Idesme a permitir que vos transmita unha mensaxe que bebe do que vou chamar un optimismo mesurado e que ten a súa orixe en dúas circunstancias diferentes. A primeira relativa a algo que pode acontecer nos próximos anos nos países ricos do norte opulento e a segunda vencellada con realidades xa consistentes presentes en moitos espazos dos países do sur. Cal é o primeiro deses dous factores? Creo que temos o dereito e a obriga de preguntarnos que vai acontecer nunha sociedade como a nosa cando os sinais anunciadores do colapso sexan aínda máis claros que os que xa temos diante dos ollos. Por que haberíamos de desbotar o horizonte de que unha parte significada da populación das nosas sociedades aposte por alternativas de carácter colectivo asentadas no apoio mutuo solidario? Eu faga non en virtude dunha leitura ideolóxica de Bakunin, de Kropotkin ou de Marx, senón antes ben da certificación biolóxica de que esas respostas son moito máis eficientes que as asentadas no sálvese quen poder.
Que é o que me ronda na cabeza, que é o que paira na miña cabeza cando enuncio este argumento. Moitas veces dixen que lle prestamos moi pouca atención a eses grupos de apoio mutuo que agromaron nos momentos iniciais dos confinamentos hai 5 anos. Por que me interesan? Por 3 razóns diferentes. A primeira é a menos rechamante, ten un carácter case lingüístico, filolóxico. Refírome ao feito, rechamante en calquera caso, de que en moitos casos eses grupos decidiran autodescribirse como grupos de apoio mutuo. É o termo que dá título a un libro maravilloso de Kropotkin, no que este demostra empíricamente que hai moi numerosos e moi consistentes exemplos de especies animais que progreden grazas á cooperación e á solidaridade, e non de resultas da competición máis feroz. A segunda razón ten máis peso. Ate onde chega o meu coñecemento, que admito que é limitado, na maioría dos casos eses grupos foron criados pola xente común, e non por activistas hiperconscientes de movementos sociais críticos. Era a xente de a pé, honestamente preocupada polos problemas que acosaban aos seus veciños ou veciñas. A terceira e última razón obrígame a identificar unha evidencia. Neses grupos había unha franca preeminencia de mulleres. Cando o que está no medio é a manutención da vida, as mulleres están ou adoitan estar un paso por diante. Permitidme que complete esta observación con unha recomendación de leitura encarecida. Falo dun libro dunha ensaísta norteamericana chamada Rebecca Solnit. Na versión española o libro intitúlase Un paraíso en el infierno. En sustancia é un estudo de como os integrantes das clases populares reaxen en escenarios de colapso. Solnit afirma que a diferenza do que adoita acontecer cos membros das clases studentes, das clases abastadas, os das clases populares reaxen con alegría, con eficiencia e con solidaridade. Pareceme a min que unha tarefa moi honrosa no momento en que estamos é manter aberta esta discusión e con ela, naturalmente, as prácticas nas que debe concretarse. Cal era o outro factor, lembraredes, que permitía mover cautelosamente o carro dun optimismo mesurado? En moitos recintos dos países do sur fican sobre o terreo culturas precapitalistas que resisten frente ás imposicións do mercado, da usura, da explotación dos ritmos, da competitividade, da productividade. Nalgúns deses lugares, esas culturas precapitalistas están a fundirse con proxectos anticapitalistas. Entendo eu que isto acontece con todas as limitacións que queiramos en Chiapas, no México, ao abrigo do zapatismo, e enrollaba esa faixa de territorio maioritariamente poboada por kurdos, situada no norte da Siria, ao amparo, neste caso, do que adoitaran chamar o confederalismo democrático. Nestes dous escenarios, e noutros, agramaron economías autoxestionario-cooperativas que recean da institución Estado, que rexeitan por igual o que significan o capitalismo liberal e o socialismo de cuartel, que colocaran as mulleres no miolo do proxecto de emancipación, que mostran unha taima singular encamiñada a preservaren sabidurías ancestrais e que exhiben unha actitude de respeito estrito pola natureza e as súas reinas. Pareceme que ben faríamos en aprender destas xentes. Cal é a cuarta e última das miñas conclusións? Un tempo a esta parte, asumín o hábito de formular 3 consellos. Cal é o primeiro? Estaría ben que de vez en cando fixéchedes o exercicio de porvos, os óculos, as gafas do colapso. Que tivésedes a oportunidade de pensar cales poden ser as consecuencias de colapso nos termos da vosa vida cotidiana ou nos termos das grandes tesituras planetarias. Permitide que propoña un exemplo do que quero dizer. Eu nací en Madrid, como dixo Bruno, mas vivín en Galicia desde moi novo.
E desde moi novo escoitei que a grande traxedia da vida económica galega, e nomeadamente da vida económica rural, era o minifundio. O feito de que a propiedade da terra este tan fragmentada que as explotacións non son rentáveis, non permiten viver. Vaya por onde, no escenario do colapso, o minifundio devén unha bendición de Deus. Por qué? Porque é a antítese do monocultivo. Quen ten unha leira, coloca aí patacas, tomate, beteraba, grelos, navizas, repolos. Hai 2 anos apresentei un dos meus libros, creo que hai tamén algunha copia aí, intitulado Iberia vaciada en Jaén. E eu perguntei aos meus amigos e amigas de Jaén que ian comer no escenario do colapso. Aceitonas. Permitídeme que subliñe que este debate non é para dentro de 30 ou 50 anos. É un debate que debe estar xa colocado sobre a mesa. Segundo consello, estaría ben que no lugar en que vivides, non sei se é Gondomar ou Valmillor, comarca xeral de Vigo, Pontevedra ou na Galiza, fixese de seu esforzo de realizar un estudo serio de cales poden ser as consecuencias do colapso. Un estudo multidisciplinar de maneira inevitable. Propoño de novo un exemplo do que quero dicer no que atinxe as consecuencias venturosas dun estudo desa natureza. Hai un tempo presentei ese mesmo libro que mencionei hai un momento, Iberia vaciada en Palencia. Palencia con P de Pontevedra. No momento do debate, bastante atrevido eu, permitime afirmar que entendía que a cidade de Palencia satisfacía razoablemente os requisitos que antes invoquei para falar dun colapso mal que ben levadeiro. Encrucillada de camiños, lembro-os, superficies agrícolas importantes nos arredores, auga en abundancia e carácter máis ben vetusto e tradicional. Inmediatamente interveu un rapaz novo que explicou algo que eu descoñecía. Segundo a súa versión dos feitos, Palencia é de todas as capitais de provincia españolas aquela que máis depende da industria do automóvel. Ben podedes intuir que isto modificaba drásticamente o panorama. A industria do automóvel, case por definición, será das primeiras que se viran abaixo no escenario do colapso. De tal xeito que as vantaxes que eu invocaba pasaban a un discretísimo segundo plano. Cal é o terceiro e último consello ou advertencia? Teño a impresión de que moitos dos conceitos que empregamos desde moito tempo atrás e que nos outorgaran aparentes certidumes na nosa comprensión do mundo van deixar de funcionar. De tal maneira que nun período de tempo moi breve teremos que procurar outros novos en condicións que non serán precisamente as mellores. Moitas veces contei que sei que hai 25 anos en Estados Unidos se rodou un filme que tiña como argumento principal que Albania lle declaraba a guerra aos Estados Unidos. Nunha tertulia de intelectuais na Franza, na que había un albanés, discutían se ese filme se podía proxectar en Albania ou pola contra fería sentimentos nacionais profundos. Uns afirmaban o primeiro, outros sostiñan o segundo. O certo é que o albanés ficaba caladiño, hasta que en determinada altura o ton da conversa foi descendo e escoitouse por fin a voz do albanés. Limitouse a dicer: en Albania non hai cinemas. Esta discusión tan interesante sobre se o filme se pode proxectar ou non no meu país pendura dun elemento material que, para ben ou para mal, non opera sobre o terreno. Teño a impresión de que nos próximos anos vamos ter que repetir moitas veces que en Albania non hai cinemas. Cando alguén, por exemplo, dea por descontados en marxe para dúbida que aparecerán novas tecnoloxías que nos permitirán enfrentar problemas que hoxe parecen inabordables, sen explicar ao mesmo tempo de onde vai sair a enerxía que vai permitir pôr en funcionamento esas tecnoloxías. Termino.
desde hai un tempo, declarome nunha loita sen cuartel contra os proxectos realistas. E cando alguén me di eso que estades a defender non é realista, dispáranse todas as alarmas. Non coñezo ningún exemplo mellor das miserias do realismo entre os próximos que a transición política española, materializada en dous grandes partidos que se tornaran no poder e que en sustancia fixeron o mesmo, en dúas cúpulas sindicais que infelizmente non se opoñen a nada, en unha chea de medios de incomunicación que repiten monocordes as mesmas leñas e manipulacións. Hai unha frase un pouco incorrecta, mas moi eficiente de Bernanos, o romancista católico francés, que tamén agora creo é o que dá no algo. A frase di: o realismo é a boa conciencia dos fillos de puta. Invocan a realidade como se viñese dada pola natureza, cando con toda evidencia esa realidade que invocan é a que eles mesmos criaran en proveito dos seus intereses máis mesquiños, máis ruins. Nestas condicións sospeito que non temos outra que ser orgullosamente non realistas. Obrigado por ternos escoitado. Esforzo, con máis afán se me torzo e con máis forza se caio, brazo tendido salaio e ante a ilusión advertencia que o que rápido sentencia máis axiña retrocede e o que nin corre nin cede a miña parda experiencia. No mundo hai fatuos e humildes